de que está 4 horas ali así. En fin. Muy bien. Bueno, estamos todos ahora, sí. Estamos, sí. Arrancamos. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. É un luns máis, estamos para dar conta do acordado, do aprobado na Xunta de Goberno correspondente a este día, este 8 de xuño. Bueno, o Xunta de Goberno que podíamos denominar pois como ordinaria, bueno, é ordinaria como todos os luns, pero que ademais sin embargo os asuntos son variados e que tendo que se plasman nas seguintes cifras. Primeiro, adoptamos 12 acordos que mobilizan un total de 344.000 euros. O obxectivo dos mesmos, como sempre, o destino destes fondos mobilizados: Concello da Provincia, cooperación municipal, impulsar o deporte en varias modalidades, fundamentalmente no tema individual e tamén en axudas a clubes, fortalecer o tecido asociativo e cultural con axudas tamén a diversas entidades e asociacións e, por suposto, contribuindo con todo a dinamización económica. Por lo tanto, destacan, como logo explicarei, a aprobación, a resolución das axudas a deportistas individuais. Saben que hai moito tipo de axudas, pero temos unha das que nos sentimos orgullosos e é das axudas a deportistas individuais que complementan axudas que perciben por outras vías. En este caso, acadaron un total de 61 deportistas orensáns pertenecentes a 22 disciplinas diferentes. Pero, antes de nada, comenzar, como sempre, por a cooperación municipal. A cooperación, neste caso, plasmas en diversos acordos adoptados na Xunta de Goberno, donde destacan unha cantidad de 60.000 euros para o Concello de Gomesende, que se destinan a viais municipais e renovación de luminarias, eficiencia enerxética. Tamén é destinatario o Concello de Bande, e tamén se modifica, neste caso, o Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios a petición do Concello de Vilamartín de Valdeorras e, polo tanto, respetando a autonomía municipal no emprego de fondos do Cooperou. Pero, como decíamos, foi unha sesión bastante marcada por os acordos que teñen que ver co deporte e, concretamente, pois todo o mundo sabe que o deporte o apoio ao deporte é un obxectivo estratégico ou un ámbito estratégico para esta Deputación de Ourense. O deporte representa talento, representa esforzo, representa formación e, por suposto, promocións de valores asociados á práctica deportiva. En este caso, hai varios acordos en materia deportiva. O primeiro dos cales é o apoio, a resolución do apoio específico a deportistas individuais. Bueno, saben que o apoio ao club é máis tradicional, a clubes é máis tradicional, pero que hai moitas modalidades que son de práctica individual, e aí evidentemente non temos o amparo a cobertura do clube para afrontar pois os gastos que se derivan da práctica deportiva, que ven por diversas vías, pero que xa é unha tradición nesta Deputación apoiar a pois complementar axudas, insisto, que poden vir por outras vías, Xunta, incluso Goberno Central ou Federacións, e que se complementan con axudas desta Deputación. Bueno, en Ourense, como digo sempre, non somos moitos, non é unha provincia que teña unha poboación pois moi destacada a nivel nacional, pero, sin embargo, si temos moito talento e si destacamos en moitísimas cousas, entre elas no deporte e tamén, neste caso, no ámbito do deporte individual. Por eso, os beneficiarios son 61 deportistas nesta convocatoria que pertenecen a disciplinas deportivas moi diferentes e que demostran un gran nivel, nos seus ámbitos. Disciplinas como o atletismo, o piragüismo, a ximnasia, o trampolín, o bádminton, a halterofilia, loita, ciclismo, etc. Pois conforman todas, hasta 7 a 22, conforman as diferentes modalidades nas que participan estas persoas que son beneficiarias desta axuda.
A provincia pode presumir, por lo tanto, dunha representación deportiva amplia e diversa, e demostra, pois, efectivamente, un excelente traballo que tamén ten que ver cos clubs e cas federacións, inda que aquí estamos premiando o deporte individual. Trátase de con unha colaboración estratégica, sobre todo, xa digo, cando hai familias afectadas evidentemente por este esforzo, hai que afrontar desplazamentos, hai que afrontar inscripcións, hai que afrontar material ou a propia preparación técnica, e o que facemos con estas bequiñas, con estas axudas, é axudar económicamente a estes deportistas. Sempre que todos os anos facemos unha pequena gala de entrega para eles, e a verdade é que é un acto para min extraordinariamente agradable, moi emocionante, porque ves a xente que se esforza, que traballa, que ten unha gran xenerosidade e que agradece calquera colaboración que se lle faga, e por eso evidentemente vamos a continuar sempre incrementando estas axudas e axudando a quen se axuda, a quen merece ser apoiado. Bueno, tamén aprobamos tamén neste caso, coincide que aprobamos axudas a dúas entidades deportivas, a dous clubes neste caso. Por unha parte, o laureado agora mesmo Udo, co seu recente ascenso á primeira ref, neste caso a axuda é correspondente ao actual, o curso actual, é dicir, no que subiu, que estaba en segunda ref, e son 50.000 euros a apoio que se lle dá ao Ourense. Evidentemente incrementarase como corresponde ahora o ascender de categoría cara á seguinte categoría, non? E tamén o club Balonmán Ribeiro, que na súa modalidade tamén ten un apoio importante. Pero tamén facemos o apoio ao tecido asociativo, non? Asociativo cultural e social da provincia. E aquí hai varios acordos que teñen destinatarios a diversas asociacións ou entidades. Dentro do ámbito social temos unha subvención de 15.000 euros para a Asociación por el Estea, para gasto de funcionamento. Tamén no ámbito cultural, 18.000 euros para a Insua dos Poetas e para a organización da Festa da Palabra e demais actividades, 30.000 euros para o Liceo Recreo Ourensán, 25.000 euros para a Real Academia Galega e 20.000 euros para o Colexio Oficial de Enxeñeros Técnicos Agrícolas de Ourense. Son todas elas asociacións ou entidades que desenvolven unha importante labor social, cultural, científico, en definitiva, de dinamización da provincia e, por suposto, as que a Diputación quere seguir acompañando. Tamén chegamos ao ámbito da promoción económica e facemos unha chega de 17.000 euros para o Centro Comercial Aberto do Barco de Valdeorras, que está destinada a desenvolver os seus proxectos e o funcionamento da entidade, contribuído deste xeito ao fortalecemento do comercio local e da economía no territorio da nosa comarca de Valdeorras, na que este mes volveremos a visitar, como sempre, como cada mes e medio aproximadamente. Manteremos unha extensa xornada de traballo na mesma para, de aí xurden este tipo de contactos, daí xurden este tipo de peticións, e logo se plasman en acordos como doxe, en onde apoiamos o comercio, neste caso do Barco de Valdeorras, a través do Centro Comercial Aberto. Concluímos. Estes acordos, sin dúbida, responden ás necesidades reais dos nosos concellos, das nosas asociacións, dos nosos deportistas e do tecido económico provincial. Son acordos que desenvolven un modelo de provincia polo que traballamos cada día, unha provincia que apoia, como decimos, os concellos, razón fundamental da actividade da Diputación, impulsa o deporte, acción ou obxectivo estratégico tamén desta Diputación, promove a cultura, moi necesitada de apoio, sobre todo nesta provincia, e sobre todo extraordinariamente nesta capital, porque outros non fan os deberes que teñen que facer, e, por lo tanto, necesita máis ese apoio, efectivamente, e, por suposto, tamén de reforzo dos servicios sociais, que tamén saben que é un obxectivo estratégico. Logo vamos ás 12, temos unha xornada de recoñecemento e de apoio a todo o traballo que fan as ONGs ou entidades sociais aquí en Ourense, e vamos a dar unha extraordinaria noticia como é, que xa adiantamos aquí,
pois é efectivamente ese gran incremento de fondos que se dá de apoio aos proxectos que eles presentan. Os datos permítanme que os demos ali, pero que van a representar un salto moi importante, un salto de un 70% de aumento do orzamento, e por tanto os datos permitirá prácticamente acoller todas as iniciativas que levan a cabo as ONGs que presentaron ante esta Diputación, e creo que é moi satisfactorio. Eso vamos a desenvolver ás 12 e ali estaremos. En definitiva, pois concellos, deporte, cultura, servicios sociais e todo elo para dinamizar económicamente os nosos municipios, a nosa provincia. Isto é o que deu de si a roda de prensa, perdón, a Xunta de Goberno, a roda de prensa tamén é o que deu de si, ata que agora vostedes tomen a palabra e me fagan aquelas preguntas que consideren oportuno facer. Aquí estamos para intentar contestadas. Moitísimas gracias. Bos días. Bos días. Eu quería consultar por un asunto que xurdiu, unha noticia que xurdiu a semana pasada con respecto ao diputado provincial Rosendo Fernández, por unha denuncia presentada polo Bloque Nacionalista Galego da provincia con respecto a unha conta de X. Sí. Parece ser que trasladaron a presidencia que se investigue, non sei se xa... Sí, temos conocimento, claro. Temos conocimento público e temos conocimento do escrito. Bueno, creo que en boa medida esta cuestión foi aclarada por o propio interesado, como non pode ser de outro xeito, porque ademais ele mantén unha comunicación fluida, non fai falta que nadie fale en nome del, pero eu teño que dar, obviamente, contestar esta pregunta que vai na liña do que il puxo. Lógicamente, estamos falando de Rosendo Luis Fernández, un representante desta corporación, un membro do grupo de goberno da misma, con competencias en materia de turismo, termalismo, e ademais que é o presidente do INORDE. Todo o mundo pode saber a estas alturas, porque así foi aclarado directamente por o propio interesado, que esa conta en X non ten ninguna relación coa Diputación. Trátase de un perfil estrictamente persoal, como eu tamén teño un perfil estrictamente persoal, que non ten nada que ver co perfil institucional da Diputación, de carácter público, que todo o mundo pode acceder sin ser nin amigo, nin ter ninguna relación con il, e pode ver as súas publicacións. A forma de actuar, de interactuar Rosendo, bueno, pois isto é unha forma de actuar moi, eu creo que bastante habitual nas redes. Eu realmente o perfil X, todo o mundo máis ou menos aquí, o antigo Twitter, aquí todo o mundo coñece, a min é un perfil de redes sociais que non me gusta absolutamente nada, porque se parece que nos pasamos o día insultándonos unos a outros nese tipo de perfiles. Tamén hai noutros, pero aí é dunha maneira moi marcada. E entonces o que ocurre moitas veces é que nun perfil en donde se reciben insultos, amenazas, descalificacións de todo tipo, bueno, pois dentro da liberdade de expresión e dentro do ámbito da súa esfera estritamente personal, eu creo apelo ao seu dereito de defensa e ao seu dereito de liberdade de expresión. A mí gustaríame que o Bloque estuvera tan atento a outras contas nas que tamén se profiren expresións semellantes, e a veces non en legítima defensa, senón en ataque frontal a persoas determinantes, porque non vexo, por exemplo, un asiduo desta conta de Twitter, o ministro Óscar Puente, moi conocido por as súas disputas efectivamente brutales e descalificacións desde a posición de ministro de infraestructuras, non? E eu non vexo que o Bloque pida a dimisión de Óscar Puente, cando incluso a veces ataca claramente os intereses dos galegos e nos desprestixia. É unha maneira de dicilo. Desde logo Rosendo non chega a esa nivel ni moitísimo menos, senón que o que fai moitas veces é falar claro, e sobre todo cando se reciben ataques de carácter persoal, como ele recibe moitísimas veces, ou descalificacións exclusivamente por razón da súa ideoloxía ou partido ao que pertence. Lóxicamente, ten todo o dereito de atacar, de defenderse, e, por suposto, ten todo o dereito de expresar as súas opinións como fan os que teñen intereses contrarios a eles. Non ten máis recorrido que eso. Bo día, presidente. Bo día. Falamos de novo outra vez da rede de autobús. No derradeiro pleno municipal, sí. O alcalde indicou
que terían que ter un pleno extraordinario para levantar un reparo e intentar conseguir esa adjudicación, esa base que agardamos esa para tamén o transporte metropolitano. Quería saber a posición do seu partido ao respecto e se apoiarían ese levantamento de reparo para conseguir a adjudicación. Vamos a ver, nestes momentos non hai ningún papel encima da mesa e, por lo tanto, sin ningún dato non podemos tomar ningún tipo de acordo, evidentemente. Pues, hai que ver, primeiro, non sei se existe o reparo ou non, as unhas manifestacións di, e, por lo tanto, cando teñamos ese papel encima da mesa e vexamos as condicións do reparo, pues decidiremos, obviamente, que a adjudicación do transporte beneficia o transporte metropolitano, sí, lóxicamente, e é unha condición importante para elo, pero é que nos gustaría que isto estuvera feito para que fora un obstáculo menos de cara á implantación do transporte metropolitano, tamén. Nese sentido, pois esperamos, pero obviamente estamos falando dun tema técnico en donde, bueno, pues evidentemente para levantar un reparo primeiro hai que ver o reparo e ver a razón do reparo e logo ver se se pode levantar ou non, lóxicamente así Non recibiu o partido ningún tipo de, non recibiu o seu partido ningún tipo de documentación, ningún tipo de información de cara a ese pleno extraordinario. Ata onde eu sei non. Só o anuncio, neste momento non está convocado o pleno, cando se manda a documentación é cando se convoca o pleno, eu que eu saiba hasta este momento, a mí non me chegou ninguna convocatoria do pleno, mas co anuncio do alcalde feito no derradeiro pleno municipal non dixo que iba a convocar, pero nada máis, hasta ahora, a mellor dentro dunha hora xa está a convocatoria. Moi ben. Mais? Bo día, presidente. Quería preguntarlle porque ven falando nas súas intervencións nestas roldas de prensa polo problema da vivenda e velo como unha oportunidade desa xornada celebrada o sábado en Celanova, que parece que foi un éxito de... Sí. Entón, que me facer unha reflexión. Sí, moi ben, perfecto. Vamos a ver, a xornada celebrada en Celanova é a sexta das celebradas xa por o partido ao longo da xeografía provincial, comenzamos na cidade, foi Barbadás, Carballiño, Xinzo, Verín e agora Celanova, evidentemente. Pois obviamente tratamos de ser un partido que non solamente faga actos estritamente políticos, que tamén nos facemos congresos e facemos lógicamente actos estritamente políticos, pero tamén facemos actos nos que levamos a cabo reflexións e propostas e poñemos e analizamos temas de interés para a poboación. Evidentemente a vivenda é un tema absolutamente prioritario en canto ao interés da poboación, pero xa todo o mundo sabe que neste momento está por encima do paro e esa lógicamente nos o que temos que intentar é dar solucións como partido. Bueno, analizamos evidentemente nesas xornadas varias cuestións e os quero trasladar porque me parece importante que máis alá das notas de prensa o mellor fagamos aquí 2 minutos de repaso de como faguemos estas xornadas. Primeiro, evidentemente vamos a un lugar e analizamos a situación dese lugar, analizamos se ten un plan xeral de ordenación urbana, por exemplo Celanova non o ten e iso dificulta evidentemente calquera construcción que se poida facer, non o ten actualizado, vamos, ou ten un plan de 30 anos e, por lo tanto, non responde ás necesidades actuales. Analizamos tamén a posibilidade sobre o terreno, neste caso, se hai parcelas municipais que poden ser obxecto de cesión á Xunta de Galicia para construir, para promover viviendas de construcción de promoción pública. Tamén analizamos, ali concretamente en Celanova hai dúas parcelas que podrían ser obxecto de cesión á Xunta para poder acometer a construcción de vivendas. E logo analizamos o marco xeral, a política que se fai, por un lado, por o Goberno Central e, por outro lado, por a Xunta. E aí creo que hai e as propostas que facemos. E aí, evidentemente, é moi fácil, mentras que por parte do Goberno Central non se fai absolutamente nada en materia de vivenda, é dicir, o Goberno Central nin construye, nin apoia prácticamente absolutamente nada, e o único que sacou é unha lei de vivenda que está restringindo extraordinariamente, gravando extraordinariamente o réximen de alugueiros. Un exemplo lles poño moi claro porque foi moi gráfico. Se puxo na xornada de Celanova, xornada que asistiron preto de 200 persoas. En Celanova hai 2.000 vivendas baleiras, 2.000, pero encontrámonos con que recordo que en Xinzo había máis de 4.000, en Berín, se non recordo mal, máis de 5.000, mirando que estamos falando en poboacións de
Celanova pois non chega aos 6.000 habitantes, son 5.600 máis ou menos. Bueno, pois 2.000 vivendas vacías, non? Non todas seguramente estarán para alugar, pero moitas delas das 2.000 estarán para alugar. Saben cantas vivendas están ahora mismo en oferta en réxime de alugueiro en Celanova? 17 de 2.000. Eso significa que hai un atranco grandísimo e hai unha demanda importante. Hai unha demanda importante porque ali tamén se deu outro dato. Por exemplo, a poboación de Celanova mantívose e non baixou dos 5.000 porque nos últimos anos porque hai unha colonia de venezolanos de 1.200 personas sobre un censo de 5.600, o 24 ou 25% da poboación. Son datos que se baraxaron efectivamente que nos demostran que a política de vivenda é unha política absolutamente necesaria e neso é moi necesario unha nova lei de vivenda que evidentemente de seguridade xurídica. Falouse da ocupación e logo por contraposición falouse da política da Xunta e mesmo da política da Deputación en materia de vivendas. Da política da Xunta, evidentemente, vostedes ven que prácticamente cada Consello de Goberno dos luns sale o presidente Alfonso Rueda dicindo que se vai a construir 200 vivendas ou 300 vivendas en Vigo, en Ferrol, en Santiago, todos os días. De feito, están 4.000 en marcha, moitas delas en construción, aquí en Orense 64 en Cambreiro da Raia, estáse desenvolvendo o plan do Escorial 21 que tería capacidade para unhas 1.300 vivendas, estáse traballando intensamente de eso. Logo se sacaron todos os programas de rehabilitación de vivendas, de apoio á mocidade para a adquisición de vivendas, de apoio para o alugueiros, tamén de mozos e de persoas con dificultades, apoio ao tema de contratación de seguros, bueno, en definitiva, toda unha batería, ese programa Fogare Vivo da Xunta de Galicia, toda unha batería de solucións que contrarresta ou contraponse frontalmente ca nada que hai do Goberno Central, máis ca nada a dificultad que plantea o Goberno Central con esa lei de vivenda. E tamén a Xunta, a Diputación tamén facemos un pouco os nosos deberes axudando. E evidentemente o ano pasado puxamos en marcha o primeiro plan de vivenda con 500.000 euros e este ano casi o triplicamos e levámoslo a 1.200.000 para que os concellos evidentemente poidan adquirir e rehabilitar vivendas que destinen ao alugueiro social. Entonces, en definitiva, temos unhas administracións gobernadas por un partido que está, o Partido Popular, que está ocupado e preocupado por o tema de vivenda e que ofrece solucións escoita para mellorar esa oferta de solucións e frente a eso, pois non vemos que nadie das outras forzas políticas faga nada nin se preocupe de nada e nos seguiremos facendo esa xornada, seguiremos reflexionando, seguiremos recollendo ao que nos participan os ciudadanos que xa digo son mayoritarias e responden dunha maneira moi importante. É difícil xuntar en Celanova un sábado ás 10:30 da mañá case 200 persoas, non é difícil, pois eso foi o que pasou outro día, igual que pasou anteriormente en Chemos en Berín, en Xinzo, etc. Mais. Bueno, y una más que no puede quedar sin preguntar, entramos en el mes de junio. Sí. Entiendo que el mes decisivo, ¿no?, para conocerse la candidata o el Mbappé. O el Mbappé. O el Mbappé, que puede ser una Mbappé. Claro. O sea, te quiero decir, sí. Sí. Si hay alguna novedad, o si por ejemplo pues tenemos ya una fecha donde se No, eso a data porque se vai a facer a presentación nas sete cidades galegas, se vai a facer lóxicamente ao mesmo tempo e por quen lle corresponde, neste caso a proposta formal que é o Comité Electoral Autonómico, non? Entonces vai a facer conxuntamente e ata agora non temos a convocatoria, pero si vamos a respetar os tempos. Vale. Algo máis? Non pode dar, non. Xa que estamos, voltará vostede a presentarse a alcaldía de Pereiro de Aguiar? Eso que significa? Que non me presento en Orense? Se os meus compañeiros queren, a miña idea é que sí. De acordo? En Pereiro. A miña idea é que sí. Os meus compañeiros de Pereiro. Xa. E a data para o Congreso de Pereiro todavía non? No, o Congreso de Pereiro estou en mandato, eu teño 2 anos de mandato, ainda me quedan 2 anos de mandato como presidente do Pereiro, non hai que facer Congreso.
A ver, agora, animadevos sobre o final, No, presidente. O importante dentro da política criticamos o que son as formas. Entonces, a miña pregunta é que lle pareceu o outro día a concelleira Ana cando nun acto comentou o alcalde de Ourense esa actitud, non sei como a viu, se esas cousas había que controlarse un poquinho máis, non sei cual é o seu parecer. Bueno, evidentemente estamos nun ambiente, eu creo que quero poñer en contexto a reacción e logo fago a conclusión, non? Evidentemente estamos nun ambiente en donde o diálogo ou a situación non é a ordinaria. Vostedes veñen aquí e veñen unha roda de prensa normal en onde nos falamos, en onde ustedes poden facer as preguntas que consideren, e hai un ambiente basado no respeto e na cordialidade. Xa chega un momento en que son moitas rodas de prensa e, por tanto, xa terminas tendo xa unha relación de cordialidade, pero sobre todo de profundo respeto por todas as partes. Bueno, cando isto non ocorre habitualmente, pois ustedes non é imposible que fora unha roda de prensa no Concello, entre outras cousas, pois xa non se convocan, que non hai unha relación. Entonces, cando cambiamos os marcos do xogo, pois evidentemente as respostas a veces tamén non se poden controlar. Aquí eu creo que sería imposible, ou nun acto dos que eu participo, sería imposible que houbera, salvo que a persona estuvera mal, que houbera unha reacción dese tipo, porque eu non dou lugar a ela. É dicir, eu vou a un acto e non vou a insultar, a chamar de director general a un conselleiro, a dicirlle á vicepresidenta da Diputación que se calle, falar de fútbol nun acto de clausura da CEO. É como se vou a fazer agora e no acto que vamos a ver de ONGs me dedico a facer esas cousas todas. Claro, se eu provoco esa situación, evidentemente o ideal non é justificable, que a conclusión é non estuvo afortunada e non é justificable, pero o ideal é aguantar. Pero tamén é certo que nese contexto as reglas poden cambiar e hai xente que cando ves que estás constantemente cambiando todo o que é o obxecto da comparecencia en lugar de poñerte a falar, porque eu voto moito de menos nunha clausura da CEO, aparte de dicir que Ourense é a Cenicienta de Galicia, que fai o Partido de Democracia Ourensana para que en Ourense haxa industria, haxa solo industrial, se den as condicións realmente para que haxa industria, empleo aquí en Ourense? Eu non vi ninguna sola proposta. Entón eu creo que o que debía ir facer ali era non ir falar de fútbol induspitido nin de non sei que, senón falar da economía da provincia, porque era un acto da Confederación de Empresarios da provincia, e falar deso. Evidentemente, dito eso, se se dan todos esos antecedentes, pode surdir unha reacción como esa, que eu, desde logo, ela tamén me consta que lóxicamente, está arrepentida no sentido de non darse controlado, lóxicamente, porque o que dixo, efectivamente, podíase dicir de outra maneira, pero non se podía decir, non se debía decir da maneira que se dixo naquele marco, iso está claro. Pero eu son xurista e poñeríalle como un atenuante moi cualificada os precedentes, evidentemente, e unha provocación casi a esa reacción. Se ela tuvera esa reacción de xeito espontáneo, sería absolutamente reprobable. Se vai precedida de toda esa situación que eu lle comentei, pois ao mellor usted ou eu, nun momento determinado, tamén terminamos perdendo, ainda que ao mellor somos veteranos e aguantámonos máis. Vale, de acordo. Veña, moitísimas gracias, vale.